Todo preparado en Noia para acoller a 21ª edición da Carreira Popular Pedestre. A cita terá lugar o próximo 2 de setembro. Como ven sendo habitual, estará organizada polo Club Atletismo Noia, que contará coa colaboración do Concello e de varias casas comerciais. O trazado deste ano será idéntico ao da edición anterior, non demasiado exixente, cunha lonxitude total duns 9 km. A característica máis singular é que discorrerá de noite, o que, sen dúbida, a fará máis atractiva. O bonito mellor desta carreira que pode ser eso, como comentaba, o tema, a parte do tempo que pode ser, se hai días de calor, pode ser terrorífico, pero bueno, as 10 estáse vendo que é unha carreira que é moi bonita, é moi vistosa, esas horas, con todas, digamos, o que sería a luz artificial, neste caso as farolas e todo, pois non faise moi bonito de cara a xente. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de citas deportivas, que congregan a un gran número de persoas e serven, ademais do aspecto puramente deportivo, para dar a coñecer a localidade. É unha proba que, como decíamos, xa se celebra durante 21 anos, que é a proba máis antigua de todo Barbanza, que se está consolidando, xa leva consolidada moitísimos anos. Este ano, pois, o recorrido será o mesmo que o ano anterior. Entendemos que hai que empezar a consolidar o recorrido e que non sufra tantas variacións como estaba sufrindo nos últimos anos. É unha proba na que esperamos contar, pois, con todos os participantes de anos anteriores e, se é posible, pois, aumentala. A organización márcase como reto este ano chegar aos 800 participantes, sumando todas as categorías, dende os chupetes ata os seniors e veteráns. O prazo de inscrición xa está aberto ata o día 1 de setembro, a través da páxina web www.msports.es.